bo día, Miguel. Bo día, Moitísimas Belén. grazas por vir aquí. Ti levas o servizo, estás no servizo de calidade da Universidade de Vigo. Para nós hai un aspecto moi importante que somos a Universidade das Persoas e todas as persoas son moi importantes. Desde hai un tempo, desde o ano 2017, temos acreditado o selo de calidade HR, que é un selo de mellora continua, que confirma ou que acredita que seguimos os estándares europeos na contratación do persoal investigador e todas as xestións nas que levamos a cabo co persoal investigador. Como dicía, ese selo temos desde o ano 17, fomos renovando, non? Porque fomos traballando moitísimo ao longo do tempo. Agora temos que pasar Agora nos toca este ano, o 26. Nos toca este ano 26, pasar a acreditación de novo, para igual que todos os outros mecanismos de calidade, mellora continua. E como dicía antes, dentro dese selo temos mellorado moitísimo no que se refire a temas de contratación de persoal investigador, con sistemas abertos, transparentes e baseados en méritos, efectivamente, sábelo mellor que a min. Sí, xa o sabemos de carrerilla. Xa o sabemos de carrerilla. Tamén temas de igualdade, de diversidade, de internacionalización, de avaliación da investigación, de benestar e de conciliación familiar. Bueno, todo un abano de posibilidades que abranguen a que os nosos persoal investigador teña unha acollida e unha benvida axeitada na universidade e que sinta que está nun entorno atractivo e competitivo para eles, non? E dentro diso, que considerarías ti que todavía non está feito ou que teríamos que mellorar nese sentido, non? Porque, como calquer programa de calidade, temos que facer unha mellora continua. Sempre sigue, nunca para. Sempre sigue, nunca para. Cales dirías ti que son, digamos, eses pasos que temos que dar adiante, que temos falado xa moitas veces, non? E que temos que avanzar neles. Bueno, a verdade é que avanzamos moitísimo desde o ano 17, que empezamos aí con 4 ou 5 temáticas, e hoxe en día temos aí 20, 25 liñas de acción, incluso infraestructuras, etc. Temos un plan todo un plan aí que está do 23 ao institucional, 26, no que participa moitísima xente, moitas áreas, moitos servizos. Pero, bueno, é verdade que quedan moitos retos de futuro. Eu destacaría, por destacar algúns, quizáis, non sei se estás de acordo, a sostenibilidade que hoxe afecta a todos os campos de actividade da universidade, nos procesos, no medio ambiente, etc. Tamén fortalecer a imaxe de integridade científica que temos, quizáis. Tamén os temas ligados á diversidade. A internacionalización sempre está aí, aínda que creo que se deron moitísimos pasos aí. Pero sigue sendo un pouco aí asignatura pendente, non? Hai moitas cousas, é dicir, melloramos moito porque temos, por exemplo, casi un 65% da produción científica en colaboración internacional, pero creo que temos que mellorar na reputación internacional, non? Que nos coñezan un pouco máis, que coñezan a Universidade de Vigo e que a xente teña un interés por vir porque saiba que estamos aquí, non? Que estamos na universidade. Totalmente, e iso que veñen moitísimos investigadores aquí cada ano, máis incluso dos que pensábamos cando empezamos a botar as primeiras contas, pero é verdade que esa xente son embaixadores nosos e creo que deben transmitir as cousas que facemos ben aquí. Iso foi outra das cousas que fixemos, o sea, facer un rexistro do persoal investigador desde o ano 20, que empezamos aí coa pandemia, e o ano pasado, por exemplo, viñeron máis de 150 investigadores, non? De máis de 15 países. Sí, veñen cada ano, sí. Eu creo que os centros de investigación se están beneficiando moito de todo isto. Creo que os selos de calidade que eles mismos están conseguindo, a rede CIUS, etc. Incluso todos os procesos de acollida son moi beneficiosos. Tamén os resultados de financiamento son moi bons, non? Eu creo que o camiño vai un pouco por aí. Creo que hai que tamén fortalecer o tema de ciencia aberta e a avaliación da produción investigadora para que todo eso teña un enfoque un pouco diferente que poida beneficiar quizáis máis a sociedade, non? Con maior impacto social. Aí xa empezamos un pouco tamén cos eses primeiros pasos, tamén melloramos moito en ciencia aberta, integrámonos en COARA, que é esa coalición para avaliación, e incluso algúns dos nosos procesos da universidade xa os transformamos de acordo a COARA, non? O sea que estamos dando aí numerosos pasos nese sentido. Eu creo que temos que, aínda con todo o que fixemos, quizás haxa que dar máis pasos en temas de visibilidade, non?
Dentro da casa e fora da casa, eu creo, non? Sí, comunicación interna, que Comunicación, falábamos sí. un pouco de comunicación interna, e logo unha cousa que tamén está relacionada un pouco co voso colectivo, non? O colectivo de PTSAs, que tamén sempre decimos, non? Que creemos que fai falta mellorar os procedementos, non? E ese é Totalmente, un dos obxectivos que temos nós sí, e que queremos impulsar no futuro na Universidade de Vigo. sí. E por iso, bueno, temos unha vicerreitoría que se vai a encargar desa mellora procedimental en colaboración con todo o PTSAs, con todos os xefes de servicio, con todas as seccións, e queremos que a universidade funcione de xeito máis aberto, máis áxil, máis dinámica, non? Esa é un pouco a idea que Totalmente. tamén falamos moitas Sí, veces, non? falamos moitas veces disto. Iso é un alicerce básico, creo que é un piar fundamental do funcionamento da casa. Se traballa moito, se traballa dun xeito eficaz, é verdade que as cousas saen adiante, pero nos falta ese punto de eficiencia, de sostenibilidade, de coordinación, que eu creo que hai que dar unha volta e mellorar pois, o que tantas veces falamos, non? A coordinación entre servizos, mellorar as funcións, as competencias, para que a xente tamén se sinta máis a gusto no que este facendo e poida ver que o seu traballo tamén se recoñece. Bueno, basicamente, ter servicios máis sostibles dentro dese plan de Efectivamente, sostibilidade, non? servizos Que esa sostibles. sostibilidade non vai solo todo nos aspectos de eficiencia enerxética, non? Sí, Que xa totalmente. avanzamos moitísimo tamén e que xa temos coñecido, senón tamén sostibilidade da institución en su Exactamente. conxunto, non? Dos procesos, de cada unha das actividades de cada persoa, no que cada persoa fai no día a día, que vexa que esas actividades son sostibles, e poñen un grao de area para a sostibilidade de toda a casa, non? Crear un Efectivamente, impacto positivo, creo. un impacto positivo, Sí, eu creo que perfecto. eso se resume, non? E esa sería un pouco a idea que nós perseguimos un pouco coa idea de facer un análise de funcións tamén en todos os servicios, un análise de procedementos e, evidentemente, pois, modificar a RPT, non? Sí, eso eu creo que o escenario de hoxe é moi diferente ao de fai varios anos, cando a Totalmente. RPT se aprobou daquelas, bueno, cos cambios que houve, etcétera, pero creo que os seus retos son diferentes e, por lo tanto, a organización tense que adaptar a esos novos retos. Efectivamente, pasaron 10 anos desde a última RPT e nós pois temos como dolores de crecemento, Sí, non? Crecemos efectivamente, tanto e tan rapidamente pois, no efectivamente. ámbito da investigación, no ámbito da transferencia, incluso no ámbito da contratación, do persoal investigador que veñe, dos centros novos que se Sí, crearon, que ao final todo eso non ten un encaixe coa actual no, RPT, non? totalmente. Hai, sobre todo na investigación, que quizáis máis dinámica que a docencia. Bueno, a docencia tamén ten as súas dinámicas, pero a investigación é moi innovadora, por definición, e as estruturas que temos na casa a veces lles custa responder a eses retos. Entón, eu creo que aí hai un traballo importante por facer. Sí, porque tamén precisamos máis flexibilidade Máis dentro desas flexibilidade, estruturas totalmente. e que ademais este claro porque as funcións nun determinado momento son unhas e co tempo evolucionan, non? E hai que Efectivamente. ir evolucionando e incluso eu creo que esas modificacións de RPT tiñan que ser máis Máis dinámicas, non? dinámicas, máis áxiles. E tiñan que ocurrir pois, cada menos tempo, non? Efectivamente, totalmente de acordo. Creo que o tema de RPT ten que desmitificarse un pouco, por decir así, e ten que convertirse en algo pois relativamente Sí, habitual e incluso que dinámico. cada ano houbera unha revisión de algúns Efectivamente, aspectos ou algunhas partes, algúns servicios, efectivamente. e esa é un pouco a idea que nós tamén levamos dentro do programa e que esperamos que poida ser De unha acordo. realidade e que sigamos sendo unha institución que acolla persoal, persoal investigador ou persoal docente que veña por diferentes tarefas e que se atope pois, unha universidade con un nivel internacional, altamente competitivo, con unhas ganas de chegar aquí e disfrutar e ter unha boa acollida, non? Como ten no Pois xa caso. temos un monte de ideas para o seguinte plan de acción. Pois aí está, pois moi ben. Pois espero poder contar contigo no De futuro. acordo, será un placer. Moitísimas grazas. Un placer. Moi ben.